cando se fala de hipergaleguismo faise isto cun toño desprezativo, con sorna. Isto debes exclusivamente a un intento do Estado español por nos golpexar lingüísticamente para nos facer tolexar con tantas cousas a ter en conta o falar galego, co obxectivo de que o destiño do galego non sexa outro que dun mosquiño aplastado por un campista. Mais nós, lonxe de ser mosquiños, somos como ardelas, que cortexan e brincan dunha árbore a outra, fuxindo do escuro horizonte que España quere debuxar para nós. Non nos debemos deixar oprimir e enganar por estas ideias confusas antigaleguistas. Se hipermercado non ten ningunha connotación negativa, porque hipergaleguismo sí. Con esta comparaizón, vemos que o anti-hipergaleguismo só é unha confabulazón de algúns filuminados españolistas. Iso sí, é certo que o término hipergaleguismo xa está corruto, viciado por voces críticas incluso dentro da nosa propia nazón. E por iso propoñemos o uso do término supergaleguismo. Ninguén dúbida da forza e o poder de Superman. E se continuamos a promoveres o supergaleguismo, os superpoderes do galego rematarán con esas críticas a tan necesaria distinción entre as verbas galegas e as castelañas. Só entón poderemos desfroitar da nosa lingua en liberdade, sen imposición de ninguén que nos diga como carallo temos que falar na Galiza.